Santos, o coordinador de Greenpeace en Galicia, que simplemente voy a presentar esta rueda de prensa para que sepáis que nos vaya a acompañar. Buenos días a todas y a todos. Muchísimas gracias por venir. Es un placer estar aquí con la gente del mar, juntas, pudiendo trabajar y avanzar, ¿no?, en una transformación muy grande que se requiere. Bueno, estamos aquí en el Arctic Sunrise para hablar de océanos y me parece esencial recordar la importancia que estos tienen para la vida, ¿no? Porque por un lado regulan el clima, captan el CO2 de la atmósfera y lo fijan en las profundidades marinas y además liberan entre el 50 y el 85% del oxígeno a la atmósfera cada año gracias al fitoplancton, ¿no? Y además nos proveen de recursos maravillosos como los recursos pesqueros. Pero los océanos están sometidos a innumerables impactos, entre los que destacaría la contaminación, la sobrepesca, la pérdida de biodiversidad y las actividades industriales que no dejan de aumentar. Y necesitamos que haya un cambio si queremos asegurar nuestro futuro. El 35% de los recursos pesqueros a nivel mundial están sobreexplotados y encima, en el caso del Mediterráneo, esta cifra aumenta hasta el 90%. Eu vou intentar explicar a situación actual da Ría da Arousa e por extensión podríamos decir que de todas as rías galegas. Realmente a situación actual é unha situación que nos podríamos definir como unha tormenta perfecta, donde coinciden diversos factores e vou intentar resumilos. En primeiro lugar, o problema que padecemos, que consecuencia do cambio climático, é unha diminución crónica ao longo dos anos do Nordés. O Nordés é o motor do proceso de afloramento nas rías. Ou seja, o Nordés arrastra as aguas superficiais cara a fora, cara a mar aberto, e ese movimento das aguas superficiais cara a fora provoca un baleiro que sustitúe esas aguas profundas e frías que entran pola cara sur da ría, entre Sálvora e o Grove, por ese canal máis profundo da ría. E esas aguas profundas e frías entran arrastrando esos nutrientes produto da degradación da materia orgánica que están depositados no fondo. Esas aguas ricas en nutrientes entran ascendendo e virando cara a esquerda en sentido antihorario como consecuencia da rotación da Terra, como igual acontece coas borrascas, ¿no? Todos os fluidos que ascenden xiran en sentido antihorario no hemisferio norte. E ese movimento ascendente e que xira provoca que as aguas ricas en nutrientes provoquen unha explosión de producción biolóxica. Pois esas aguas ricas en nutrientes provocan o crecemento masivo do fitoplancton, do zooplancton e, por tanto, alimento que xera esa alta productividade que ten a Ría da Arousa, que é 5 veces máis productiva que calquer océano, ¿no? Esta especificidade é o que justifica que esta sexa a ría máis productiva de Galicia e do mundo. Eso é o que está hoxe en día en perigo. En perigo por qué? Pois porque ese nordés ten diminuído, é algo que se produce nun xeito crónico, por tanto é algo que imos ter que convivir e por tanto temos que convivir cun menor afloramento. Un menor afloramento que tamén implica unha menor circulación das aguas dentro da ría, ou seja, non se renovan igual que hai 20 anos. Agora as aguas dentro da ría aguantan máis tempo dentro da ría. Por tanto, temos un problema, porque a contaminación agora ten moitísimo máis impacto que hai 20 anos. E este é o problema clave que ten esta ría, como as outras rías, proporcionalmente a súa productividade. Precisamos medidas de tipo administrativo, dado que evidentemente o Nordés non admite normativas do BOE ou do DOGA, non podemos modular o Nordés con normas legislativas, eso é obvio, e evidentemente a administración competente ten que actuar onde pode actuar. Onde pode actuar? Pois pode actuar claramente restringindo a contaminación, pode actuar claramente ponendo normativas moito máis exixentes no que se refira a contaminación dentro da ría, actuando dun xeito moito máis taxativo, moito máis eficaz
en ese paradigma de la Unión Europea de quien contamina paga, que nunca se cumple, sobre todo nunca se cumple coas grandes industrias, nunca se cumple coas estacións depuradoras de aguas residuais, etcétera, etcétera. Nos precisamos que a administración cumpla cos seus deberes no control da contaminación. Por qué? Pois por unha razón moi evidente. Se acabamos de decir que hai menos afloramento e que, por tanto, hai menos alimento, lóxicamente, os bivalvos, que son o sector máis importante de producción da Ría de Arousa, somos o 70% da producción de mexillón e máis do 50% do resto de bivalvos, pois, lóxicamente, eses bivalvos están debilitados. Están debilitados porque teñen menos alimento. Se están debilitados, son como o resto dos seres vivos, ao estar debilitados, son máis proclives a sufrir enfermedades, a sufrir, enfermedades de oportunistas, patóxenos, virus, bacterias, parásitos, que máis facilmente atacan a seres debilitados. E tamén, obviamente, eses seres debilitados van sufrir con moitísima maior intensidade eses desencoros brutais que realiza a administración. Por eso nos pensamos que na man da administración da Xunta de Galicia está a resolución do problema da productividade da Ría de Arousa. Bueno, buenos días a todos. Vou intentar coller algo do que non dixo Xoques e algo do que non falaron aquí. Entonces, vou intentar ser bastante escueto na explicación. Fase un resume do que está pasando na Ría de Arousa. Levamos xa anos que vamos en declive, a baixada de produción do marisqueo cada ano é máis agonizante. Agora mesmo creo que xa estamos na UCI, é dicir, o que pasou este ano xa foi surrealista pola baixa de salinidades nos lombos do Ulla, as temperaturas altas que subimos no verán, e non vamos a poñer outras cousas máis encima da mesa que seguro que están afectando o marisqueo. É dicir, si con esta empresa Altri vai adiante, é dicir, sería poñernolo xa o crucifijo en riba e matarnos dunha vez por todas. É dicir, iso é unha bomba de reloxería que está aí, que se vai adiante, iso vai acabar co resto que hai principalmente na Ría de Arousa. Aparte deso, temos tamén depredadores que nos están influindo, como son as ouxas, a enfermedade que tan o berbirexo, que é a martelia, que eso que fai é que se lle poñan os sifóns aos berberechos e acaban morrendo de inanición por non poder comer. É dicir, a situación que temos na ría é agonizante. Solucións, pois unha das solucións sería a regeneración dos bancos marisqueiros, o saneamento das rías, a canalización dos lombos de Ulla, que sería fundamental, porque despois de anos de acumulación das baixadas da agua que baixa polos lombos de Ulla, está acumulando aí e fai que salga a agua como ten que entrar e que se regeneren os bancos marisqueiros. Sería fundamental. O cambio generacional é un dos problemas que nos ven a todos encima. É dicir, quen vai a apostar pola pesca, polo marisqueo ou pola acuicultura do mexilón? É dicir, hoxe en día xa costa traballo encontrar un mariñeiro para ir a unha batea. Costa traballo coller un mariñeiro para ir a pescar. Como ben dicías aquí, hai que apostar pola pesca artesanal, non pola pesca industrial, que sería fundamental que nos ampliase os tax, as cuotas, a pesca artesanal, que somos unha pesca do día, unha pesca fresca, que pode ser moi viable a hora de poñer produtos do mar na plaza ou nas pescaderías. E o marisqueo tamén, é dicir, hai que facer unha regeneración con esos 250 millóns de euros que lle van dar a Altri, creo que se regenerían todas as rías de Galicia, ¿vale? É unha das solucións que poñemos aí encima da mesa tamén. Eu vou a falar da importancia da economía, ou a importancia que temos o sector marisqueiro na economía local, na Ría de Arousa. Cando empezaron a falar do proxecto de Altri, promocionaban unha chea de empregos que se quedaron ao final en 500 empregos. Eu quero resaltar que a Ría de Arousa, en marisqueo,
somos 19.000 persoas, son postos de traballo directos, porque non só somos mariscadores, hai depuradoras, hai placeiros, hai hosteleiros, que ao final todos viven do mesmo, porque se non hai barcos, eles non van ter traballo. A hostelería, as pescaderías, somos unha chea de xente que vivimos do mar e que queremos seguir vivindo do mar. O temos realmente difícil, cada vez están poñendo máis, porque, como ben decían eles, xa temos o problema añadido da baixada de producción, que está sendo brutal, o problema de riadas, que antes había unha riada cada 5 anos e agora levamos 3 en 5 anos. Nos estamos aquí preto da desembocadura de Ulla, salimos dunha, metémonos noutra. Entón, é inviable, invertimos unha chea de cartos, que a xente pensa que as ameixas nacen aí, pero realmente temos que gastar ao mes, aparte de pagar a Seguridade Social, temos que tamén pagar a semente. E entón estamos facendo unha inversión para o mar, limpamos as algas, que vemos que non vamos a chegar á xubilación. Ese é un problema, para min, dos máis graves. O que decía Millán, como relevo xeracional, está, eu dou uno por perdido, sinceramente, porque vexo que non hai quen queira vir ao mar, porque, por exemplo, no caso de Carril, da Illa, pois, o que é o marisqueo, levamos desde decembro sin ingresar un peso, e non podemos vivir dos nosos pais ni dos nosos de avós. Nos cando collemos un traballo é para vivir del, e queremos vivir del. Eses son os problemas. As solucións, pois a que dixo Millán, pareceme estupenda. Se en vez de dar cartos ao que destrue, nos dirán cartos aos que axudamos a xerar emprego, pois todo iría moitísimo mellor. Está claro. Necesitamos das administracións porque precisamente a nosa agrupación, a de Carril, por poñer un exemplo, vivía dos lombos de Ulla, levamos 3 anos sin poder ir a él por o tema que decía Millán, que temos un problema coas correntes, o sea, a area acumulouse toda nunhas zonas, as embarcacións da flote agora mesmo non poderían pasar porque tocarían coas embarcacións, e entón hai que facer unhas canalizacións. Os mariñeiros eso non podemos facelo. Nos poderíamos axudar a rexenerar e poderíamos axudar a quitar o esterco e a quitar as algas, pero está prácticamente morto. Nos facíamos unhas inversións todos os anos de 30.000, 40.000 euros que nos últimos 3 anos non foron arriba. Iso quere dicir que a ría, o sea, os lombos de Ulla non son productivos ahora mismo. E entón, pois, temos un problema serio e as solucións nos as puxemos encima da mesa. Está na man da administración que queira que sigamos no mar ou non. Bos días. Bueno, eu vou contar o sistema actual que está máis ou menos pasando na ría sobre o mesillón. Levamos uns anos baixando cada vez máis a producción. No 22 baixamos un 30%, o ano pasado tamén outro 30%, e este ano espérase moito máis porque está habendo problemas co agarre do mesillón. Entonces, nada, estamos pedindo axudas, bueno, axudas, que nos axude a Xunta un pouco a buscar solucións a isto. Xa nas últimas reunións que tivemos coa Consellería, o conselleiro, neste caso, dixo que iba a mirar, pero levamos meses esperando por esa solución e non pasaron nada. Non podo, non sei máis que comentar, a verdade que isto é novo para mí e non teño máis nada preparado. Gracias. Creo que estamos viendo un poco las orejas al lobo de un modelo que está distribuido por todo el mundo, un sistema capitalista, un modelo socioeconómico completamente depredador para las personas, para el planeta y para la democracia. Aquí lo estáis, está llegando ahora, ¿no? Está llegando a sus límites, son los límites del crecimiento económico infinito, que es imposible dentro de un planeta que tiene límites finitos. Y es una muestra muy grande de lo que está pasando aquí. De hecho, yo creo que lo que tú dices de no penséis que estamos cambiando de modelo, no, es que este modelo lleva ya años haciendo daño en muchos lugares y ahora aquí pues lo estáis sintiendo con mucha mayor fuerza, ¿no? O sea, lo que tenemos que hacer es intentar
ver que un modelo de redistribución de riqueza y poder como el que planteáis la gente que trabajáis en el mar es un modelo más sostenible, ¿no? Y que realmente tiene, tiene futuro si se apuesta por él, si se financia con fondos públicos en vez de, como, como decía María, ¿no? De poner esos fondos a aquellos que hacen daño, ¿no? O modelo tradicional de pesca, marisqueo e acuicultura extensiva que é a do mexillón, básicamente, é un modelo que está demostrado históricamente que é sostible, que é sostible, que é respetuoso con o noso mar, que coida do noso mar, e que é un modelo de futuro, e que neste contexto histórico no que estamos, onde a primeira ameaza é o cambio climático, a segunda é o que acabas de decir ti, o digamos o impulso que están collendo as grandes multinacionais en digamos facerse con todo, e o mar está incluído, o mar tamén é territorio, nos entendemos que o modelo tradicional que acabo de decir é o modelo de futuro porque é fixador de CO2 atmosférico, e porque é sostible no tempo e coida do mar, e por eso é o noso afán de impulsalo e protexelo. E pensamos que a mellor defensa cara ao futuro para garantir unha soberanía alimentaria é defender o sector tradicional, non a pesca industrial, nin as multinacionais, nin a acuicultura industrial, que é destructiva totalmente porque contamina o mar. Como ben, decía antes, unha das solucións que me quedou atrás e creemos que é fundamental este ano nas regeneracións, estamos tendo problemas coas especies autóctonas, é dicir, non están aguantando estes cambios de temperatura que estamos tendo, nin estas baixas de salinidade. É unha das opcións é que cambiasen os criterios da Comisión Europea na hora de poder refacer regeneracións, non a totalidade das regeneracións, pero a mellor un 50, un 60%, sempre sin perder as nosas especies autóctonas, pero que prevalezca tamén as especies que si son capaces de soportar esas elevadas temperaturas que temos ou esa baixa salinidade que hai no inverno que fai que esa ameixa soporte máis estes cambios que temos día a día, que é a ameixa japónica. É dicir, cando falamos da ameixa japónica ou xapónica, que a día de hoxe xa é autóctona porque levamos anos traballando na Ría de Arousa, e sería fundamental que apostasen porque a regeneración tamén se faja con esas especies, non con mínimis, senón xa aportando pois, un 50% ou un 60%, sempre acompañada das outras especies autóctonas, que sería fundamental para que os bancos marisqueiros soportasen tamén estes cambios que estamos tendo. Como cada vez hai máis pesca industrial e tamén acuicultura intensiva que é super dañina para todos os ecosistemas marinos, pois nosotros estamos demandando que simplemente o artículo 17 da política pesquera común, porque necesitamos que hai un reparto justo para a pesca de bajo impacto, a pesca artesanal e tradicional, e por eso que se incluyan os criterios medioambientales de, bueno, as artes que non generan impacto sobre os fondos e que generan menores descartes, e que sea un modelo pesquero a favor de la pesca artesanal tradicional e que haya unha inyección a la economía local. Pues muchísimas gracias a todos y a todas, y vamos a ver si conseguimos transformar todo esto juntas. Gracias.